Eu chamome Uxío Pitabruzos e hoxe vouvos introducir ao mundo da música tradicional. Como estaredes vendo no título, vamos falar sobre as orixes da gaita galega e todo o que ten que ver con ela. Este é o primeiro vídeo do proxecto Enredando co Galego na miña canle de YouTube como tal, porque ademais de haber subido uns cantos vídeos en galego, isto era o que prometía facer. Agora empeza o Enredando co Galego de verdade. Sen máis dilación, vamos co vídeo sobre a gaita galega. A gaita é un instrumento que, como a maioría de vos saberedes, é de orixe celta, aínda que incluso hoxe en día seguimos a ter incógnitas sobre a súa orixe exacta. A realidade é que a gaita é un instrumento tan antigo que non podemos determinar con certeza total cal é o momento no que surxe. A hipótese máis acertada é que apareceron por primeira vez nos povos célticos das culturas atlánticas, aínda que pon xa que esta teoría a presenza de figuras de gaiteiros en xacementos arqueolóxicos de orixe romana. O que pode chegar a suxerir que foron os romanos os que introduciron este tan coñecido instrumento na nosa cultura. En realidade, e aínda que moitísima xente cree que só existen uns poucos tipos de gaitas, están profundamente equivocados. De feito, hai tantas distintas como territorios en Europa. Bueno, eso non é verdade, pero pouco lle falta. Aínda que si é verdade que as máis coñecidas por gran parte da poboación son dúas, a galega e a irlandesa. Para poñervos uns poucos exemplos, outros territorios cunha gaita propia son Asturias, León, Francia, Países Baixos, Oriente Medio, Norte de África, Cataluña, etc. Podería seguir, pero non acabaría hoxe o vídeo. Como normal, neste vídeo vámonos centrar na gaita galega repasando a súa orixe, os primeiros exemplares, a súa evolución ata o mundo actual e as súas partes, ademais das distintas tonalidades que existen. A gaita galega é un instrumento de vento madeira e é o instrumento por excelencia da música tradicional galega. As primeiras referencias a este instrumento tan noso son gráficas, é dicir, debuxos, os cales datan de mediados do século XIII e só constaban de punteiro, fol e soprete. Posteriormente, coa chegada da polifonía, que, para os que non señades expertos na materia, é a combinación de varios sons de maneira simultánea, engánenselle o ronco ou a ronqueta. Polo momento, a gaita máis antiga que conservamos foi encontrada polo musicólogo Pablo Carpintero, en Pontevedra, na segunda década do século XIX. Un instrumento que foi propiedade de Xantilve, o gaiteiro de Campaño, e que podemos saber grazas ás probas do carbono 14 que data de entre 1420 e 1450. Pero agora, deixémonos de tecnicismos e datos que non ides recordar. Vayamos de cabeza á parte máis importante e interesante deste vídeo, ou polo menos, eso baixo o meu punto de vista. De que está feita? Quen se encarga de facelas? Cales son as súas partes? Só existe un tipo de gaita? Que é o que fai o que sonen? Porque son os instrumentos que máis fortes soan? Cales son as diferencias entre unha gaita de fai 100 anos e de agora? Que pezas podemos tocar con ela? Cales son os tipos de instrumentos que acostuman facer a agrupación con gaitas? Todas estas preguntas e moitas máis responderémolas neste vídeo e en vídeos que se virán próximamente. Cando unha persoa quere adquirir unha gaita, o normal é contactar cun artesán ou luthier, que é a persoa encargada de facer o instrumento. Aquí en Galicia, algúns dos máis importantes son Lislatas ou Seivane. Non obstante, existen outros moitos e, que quede claro, ningún é peor que outro. Aínda que o ser un instrumento de orixe popular pertencente ao pobo, así como dato curioso, existen valentes por aí que fan o intento de fabricar a súa propia. Aínda que isto normalmente, polo que teño eu sabido, acaba en traxedia e acaban comprando unha gaita nun artesán como facemos todos. A gaita galega é un instrumento feito de madeira. A elección desa madeira é a cargo do músico, que é quen ten o poder de elixila. As madeiras máis utilizadas actualmente son as de granadillo. Isto non é máis que por unha razón física, pero explicarémola dentro duns minutiños. Como xa vos dixen antes, en moitísimas partes do mundo contan cunha gaita propia, ademais dimos exemplos, pero incluso dentro de Galicia, un territorio pequeniño duns pouco máis de 29.500 km², hai varios tipos de gaitas.
Bueno, pillástesme, non son varios tipos de gaitas, pero son moi distintas e incluso podíamos chegar a consideralas gaitas distintas, sí. Estas diferenzas veñen definidas normalmente por un único matiz, que é as pezas que a compoñen e, moitas veces, como están dispostas. Vamos logo a mirar as pezas que compoñen unha gaita galega común, a máis utilizada, e comparalas con outras dentro de Galicia. Unha gaita tradicional común, é dicir, a que a maioría da poboación identificaría cunha gaita plenamente galega e a que a maior parte de gaiteiros teñen, conta coas seguintes partes. O fol é o pulmón do noso instrumento, na gaita. A contra da maioría de instrumentos de vento, onde o aire incide de maneira directa dende a súa boca á fonte sonora do instrumento, aquí almacénase nunha especie de bolsa de aire feita normalmente de Gore-Tex e cunha tela chamada vestido, para nada máis que facela bonita. Ronco e ronqueta forman o grupo dos bordóns, cuxa función é facer unha nota pedal, é dicir, unha nota de maneira continuada, mentres esteamos introducindo aire no circuito e que non se pode alterar. Isto non é de todo certo, pero mellor non meterse en tecnicismos. Con estas dúas pezas conseguimos darlle volume non de forte, senón de grosso, e xerar unha armonía dependendo da combinación. O ronco conta con 3 espigas que estades vendo ahora mismo que estou quitando, a prima, a segunda e a copa. E a ronqueta conta con 2, a prima e a copa. O feito de que estes 2 elementos esteñan partidos sérvenos para afinar as notas que fan e, polo tanto, afinar o instrumento. Pasamos agora ao soprete, unha parte moitas veces tan olvidada como indispensable, porque sen el non podemos facer nada. É o tubo que utilizamos para introducir o aire dentro do fol e que impide tamén que este se saia cando non estamos soprando mediante un sistema sinxelo dunha válvula. Por último, a parte máis importante da gaita, o punteiro, ademais, a máis sinxela de recoñecer pola súa particularidade. Un tubo cónico que é o que lle proporciona esa sonoridade tan peculiar á gaita, con buracos para cada un dos dedos, a excepción do meñique da man esquerda, que nos serven para facer as distintas notas. As partes do punteiro son moi sinxelas, pero depende dun punteiro ou doutro, porque hai punteiros totalmente afinables que teñen varias partes, como este de sol que vos estou ensinando agora, tramo medio, tramo alto, tramo baixo e mesa. E despois hai outros punteiros que son fixos, que só teñen mesa e corpo do punteiro, e outros que só teñen a mesa afinable, que teñen as mesmas partes que os punteiros fixos, a mesa e o corpo do punteiro. Ademais destas pezas, tamén existen gaitas en ronqueta, con máis de unha, denominada chión ou incluso múltiples. Tamén podemos non ter ronco nas súas versións de iniciación para nenos ou nenas, que aínda se xan moi pequenos, e o ronco xere un problema á hora da comodidade cando se toca o instrumento. Pero, que é o que fai que unha gaita soe? Pois depende. Resposta moi galega, verdade? Pero é a verdade. No caso do punteiro, a unidade sonora que estades vendo agora, chamámoslle palleta. É unha peza de madeira, en realidade, 2 cañas cortadas en forma cónica e unidas por un alambre de metal. É dicir, o que técnicamente se entendería como caña dobre. Porque hai 2 cañas, unha confrontada coa outra. O instrumento coa caña máis parecida á da gaita galega é o oboe. Pola contra, no caso da ronqueta, ronco ou chión, encontramos outro tipo de unidade sonora moito máis simple. Unha caña cilíndrica e relativamente fina, cun corte nas súas caras que forma unha especie de lingua, a cal vibra e produce son cando lle faz pasar aire. Outra diferenza que podemos ver nas gaitas galegas é a súa tonalidade. Para os non músicos, a tonalidade dun instrumento é a altura a que este está afinado, e como a nota de partida que se toma para facer o instrumento. Na gaita galega temos múltiples tonalidades. As máis coñecidas son do e si bemol, pero tamén existen outras moitas como sol, la ou re. A diferencia máis notoria entre cada tonalidade é o tamaño das partes que compoñen a gaita. A máis grave, máis grande. Aquí podedes ver a comparativa entre un punteiro de do, si bemol e sol. Como vedes, o de sol é moito máis grande que o de do, porque tamén é moito máis grave. A gaita galega sufriu unha evolución moi notoria durante as últimas décadas. As innovacións técnicas do instrumento permitiron explorar outras posibilidades como novas tonalidades e supuxeron unha mellora na calidade e comodidade do gaiteiro,
á hora de interpretar pezas, sobre todo nestes últimos 20-25 anos. Por poñervos así algúns exemplos dos máis significativos, o fol da gaita galega non fai tantos anos facíase de goma. As desvantaxes é que a goma é un material non transpirable, que entón guardaba todas as bacterias, ademais de desprender un forte olor a podre. Isto ocasiona a aparición do dito da enfermidade do gaiteiro, que era que cando un gaiteiro compartía o seu instrumento con outro, a goma, que era un material que non transpiraba, facía que o gaiteiro, que collía a gaita prestada, contraera algunha enfermidade que podía ter o outro a través da vía respiratoria. Ademais que por seren a goma un material flexible, a presión que se facía no fol repartíase de maneira desigual e a veces apretabas no fol e non sonaba o punteiro porque se estaba hinchando por detrás do brazo, non por onde se tiña que hinchar. Fai tampouco non tantos anos, os foles tamén se fabricaban a partir de intestinos ou partes dos corpos dos animais, como a pel, que se vistedes os problemas que pode dar un fol de goma, imaginádevos os problemas que pode dar un material de orixe orgánico. Por eso mesmo, e para solucionar todos estes problemas, decidiuse utilizar o goretés como material para a construción dos foles. E damos gracias de que a alguén se lle ocurriu, porque a verdade é que antes era un asco total. Outro exemplo que ten que ver máis coa facilidade do gaiteiro para tocar mellor pudo ser a utilización de madeira de granadillo en lugar de cana, buxo, pau santo ou outras similares. A vantaxe que ofrece o granadillo frente ás madeiras de orixe autóctono é que é moito máis densa, o que lle confire unha estabilidade tanto a niveis de temperatura como humidade que non se consegue con ningunha outra. Isto, aínda que parezca unha tontería, para os gaiteiros, para nós, é moi importante porque nos axuda a que non varíe tanto a afinación dos instrumentos cando fai moito calor, fai moito frío, se lle está dando sol, se non lle está dando sol, etc, etc. Por último, e unha das innovacións máis actuais é a invención do punteiro afinable. Ben seña con mesa afinable, como é o que estades vendo agora, ou totalmente afinable, como é o que estades vendo agora. Isto trátase de partir o punteiro en un ou varios anáticos para poder modificar a longitude do tubo e afinar as notas sen necesidade de retocar a palleta, que poderíamos estragar debido a que é moi frágil. Outra parte non pouco importante no mundo da gaita é o tratamento da estética. Sen dúbida ningunha, debido aos escritos que temos sobre ela e as manifestacións gráficas, a gaita, aparte de ser un instrumento musical, é unha obra de arte pensada para ser vista. O que implica que a temos que converter nalgo bonito e vistoso a través de varios elementos, que son o anillado. Estadedes vendo agora, o meu anillado no meu caso é feito de inox, pero tamén pode ser feitas de plástico imitando a marfil ou de prata. Os cales se colocan nos finais de cada peza, como estades vendo, tanto nas espigas como do punteiro. Ademais de teren unha función estrutural para evitar que os finais de cada peza estale a madeira, teñen esa función de decoración moi importante tamén, como decimos, neste instrumento. Os farrapos poden estar feitos de liño, estaredes vendo unha imaxe en pantalla de exemplo, ou de fío normal, como é no meu caso, aínda que moitas veces, por comodidade e a elección do gaiteiro, quítanse. Por exemplo, eu teño os quitados. É un dos elementos que máis carácter lle dá ao instrumento. O vestido normalmente está feito do mesmo material que os farrapos, e é, sen dúbida, a parte máis característica de cada unha das gaitas. Utilízase para tapar o fol de goretés e, como todo o demais, facelo máis vistoso. Outros elementos que tamén son de decoración, pero menos utilizados e perceptibles, son o tallado da madeira con debuxos, a elección do artesán ou do propio gaiteiro, o gravado do nome propio do dono, que isto é un pouco perigoso porque despois, se a queres vender de segunda mão, tens que encontrar alguén que se chame como a ti, ou a xuntanza de varios tipos de madeira, como pasaba antes no punteiro de sol que vos ensinei. Nada máis que decir, espero que vos gustara moito esta pequena introdución ao instrumento máis representativo da nosa cultura. Tedes todos os detalles na descripción, como a sempre. Grazas por chegar ata o final do vídeo e se vos gustou, botade un me gusta e unha suscripción, que eso sempre me anima. Se tedes algunha suxerencia ou queredes que faga o vídeo de algo en particular, non dubidedes en facermos saber a través da caixa de comentarios. Moitas gracias por ver o vídeo
e vémonos no próximo. Hasta loguiño.